Claro. Porque hoxe é un acto moi especial para nós que estes días nos toca estar un montón de conmemoracións das letras galegas que na maior parte delas, pois xa se dixo aquí, nos teñen un carácter académico, ten un carácter educativo, escolar, pero hai unha parte moi importante do noso diario, do noso sociedade, do seu conxunto, que é o tecido socioeconómico. A implicación da iniciativa privada, unha empresa tan importante no sector da administración, do suministro da nosa poboación, que é legal, se non se tan comprometida coa nosa terra, pois xa polo oitavo ano consecutivo decide formar parte desta gran campaña de das letras.